Ola, que tal? Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Estamos a mediados de setembro. Aínda que as miñas tomateiras están nun estado de salud perfectísimo, chegou o momento de escoller a mellor planta para guardar as sementes po ano que ven. Eu vou vos enseñar como o fago eu, ano tras ano, como guardo as sementes e como escollo as que para min son as mellores. Antes de nada vou vos enseñar como están as plantas. Vedes que as plantas de tomate están en perfectas condicións. E aínda están producindo, pois, bastante ben. Aínda ten un montón de kilos de tomates. E sabedes que a planta está perfecta. E por aquí, por este lado, teño outra clase de tomate. Bueno, aquí hai 3 variedades. Pero sabedes que tamén está en plena produción aínda, e tamén vedes que as súas follas están perfectas. Variedades diferentes de tomates hai infinitas. Eu non sei a cantidade de clases diferentes que hai de tomates. Para justo se pintan colores. Hai algúns que son máis ricos para unhas comidas e outros son pois para outras, non? Non todos valen para todo, porque algúns son moi blandos, pero teñen moita pulpa, outros teñen moita agua, non sirven tanto para a ensalada. E, bueno, despois entra tamén o gusto de cada quen. É verdad que hai algunhas variedades de tomate que están como máis adaptadas ao noso clima, pero eses datos son como moi generales. Galicia é moi grande. Eu sempre digo que cada horta ten unhas características diferentes, aínda que sexan hortas unha cerca da outra, polo que sexa, porque tes a plantación feita dunha maneira que o vento non lle dá tan fuerte ou non lle afecta tanto a néboa do cando ven polo mar ou polo que sexa. Entón, o meu consello para saber cal é a variedade de tomate que che vai a soportar mellor as enfermedades, ou sea, máis ben aquí o mildio, aínda que tamén o idio e, bueno, outras cousas, o mellor é que plantes un ano, que plantes pois 2 plantas ou 3 de cada unha das que che gusten, claro, das que máis che gusten, plantas 2 ou 3. E miras como se van comportando ao largo do ano. Se ves que é unha planta que está moi débil na túa horta, que non eres capaz de sacala avante, que non saca uns frutos como debería sacar, abundantes e bonitos e ben feitos e que non lle ataque tanto os fungos, pois ese tomate non é para a túa horta. Entón, o mellor que poderías facer é escoller as variedades que agora en setembro soportaron mellor todo o verán e que mellor che produciron na túa horta. Iso é o que fago eu. Por exemplo, esta variedade de tomate, que xa son incapaz de dicir que variedade é, porque xa ten algúns anos aquí comigo na casa, a mí gustame moito. Unha, porque é unha planta resistente. Con un par de tomates abastéceme bastante ben. Despois hai outras clases que me gustan para outras cousas. Para salsa de tomate, porque son máis blandiños e non teñen moita agua, teñen moita pulpa. E despois, este ano plantín, por exemplo, o negro de Santiago, e non me gustou moito como reaccionou a planta na miña horta. É iso, que é unha planta que dis que está adaptada ao noso clima, pero como vos dixen antes, o noso clima, iso abarca moita cantidad, hai que botar palla fora, cada un mirar pa si. Vou vos explicar como guardou as sementes para o ano que ven. O mellor para coller un tomate, para recollerlle as sementes, é que se o tempo permite e a salud da planta o permite, mellor é que madure na planta. Bueno, non sei se é mellor ou peor, pero eu fago así. Entonces, como esta é a miña planta preferida, e este é o tomate que quero guardar para sementar para o ano que ven, vou a coller sempre 2 tomates, por o que sexa, porque un ao mellor non estea nas condicións e eu non o vexa e non vai a quedar sin a planta. Entón, escollo 2 tomates. Que estean ben rojiños, ben maduriños. O tamaño ao final dá igual, porque
o que llevamos a quitar son as sementes. E realmente eu con que me nasan 6 plantas desto, chégame de sobra, porque ao final ao mellor só planto 3 ou 4 desta clase. Agora vou coller as outras clases dos tomates que quero jardar e seguimos a... Vou-vos enseñar como as jardo eu. Eu fago isto, corto o tomate así ao medio. Mirade que corte máis bonito, e que por iso me gusta tanto este tomate. Ten unha pulpa firme, aínda que está moi maduro, a súa piel é moi suaviña, non queda nadiña na boca, é moi suave, e non ten moita cuña. Pois unha vez cortado así a mitad, fagolle así, xa lle van a caer aí as sementes. Agora, debaixo do chorro da agua, limpo as sementes da pulpa toda que teñen. Doulle así ca man para ir desfacendo toda esa membrana que rodea cada semente. Agora, que as sementes xa así lavadiñas, collemos un papel e emborcoas no papel. E vounas pasando con un cuchillo, vounas pasando por todo o papel, e isto o que fai é como limpalas, deixar atrás toda esa pulpa que envolve as sementes, e así quedan secas e limpas. Agora collo unha servilleta e o que fago é ir colocando semente a semente a unha distancia que despois nasan ben as plantas. Doblar a servilleta outra vez sobre sí e apretar para que as semillas se peguen ben ao papel, formen como se fose unha costra, e así é como jardo eu as semillas. E así repito o proceso de todos os tomates que queira jardar, hasta que etiquetín un, non empezo co outro, para que non se me mezclen ou así. E vou-vos a contar como os plantaría eu na primavera. Aínda que para a primavera espero facer un vídeo para adiantarvos como eu fago despois con estas servilletas. E agora vamos a tirar de imaginación. Imaginémonos que estamos cando sementedes vos os tomates, xaneiro, febreiro, marzo ao mellor é algo tarde, pero bueno, cando vos sementedes os tomates. E imaginémonos que eu escollo esta caixa para sementar. Cando fagamos un plantón de semillas, o mellor sempre é usar turba da comprada, ou asegurarnos moi ben que a nosa terra non leve outras sementes que nos vayan interferir no nacemento das nosas. Pero para evitar eso, o mellor é comprar turba da compra, valga a redundancia. Caixiña. A caixiña na que sementemos tomates ten que ter unha altura polo menos de mínimo de 10 ou 12 centímetros, porque as súas raíces vanse a desarrollar bastante. Entón, na caixiña botamos turba. Así. Para que estea activa e para que as sementes se reproduzan ben, ten que estar mollada. Así que mollamos a turba. Imaginémonos que este é a nosa servilleta onde temos as sementes dos tomates ou do que jardáramos nela, non? Pois o único que fago é abrila, dame igual que sea así que sea así. Eso dá exactamente igual. Eu poñería aquí a miña servilleta. Vedes que no momento xa se humedeceu. E agora boto outra vez por encima outra pouca terra desta comprada. E de novo humedecemos a turba esta. As sementes teñen a suficiente forza como para romper ese papel que nada, en 5 días está totalmente xa desfeito pola agua, pola humedad, e non habería que facer nada máis, nin separalas, nin rarealas, porque xa as temos separadiñas. Esa é unha das ventajas de facelo así no papel. Poñelas non leva nin 10 minutos, se as botamos así, van a nacer tan xuntas que van a estirar tanto o seu talo que van a ser plantas moi débiles, diríamos que estar rareando. Que pasa ao rarealas? Que sempre debilitas a planta do lado,
porque as súas raíces están como conectadas e sempre lle arrancas algunha. Entón, así deste xeito, como xa están separadas no papel, van a nacer o espacio suficiente entre planta e planta. Si tes un sitio adecuado, o sea, que lle dea a luz, a claridade, o soliño e o calor, non habería que facer nada máis. Así esta caixa xa estaría. Pero no meu caso non teño así unha especie de jalería para poñela onde lle dea a luz do sol todos os días e que non pasen frío. Entón, o que fago é andar con elas sempre para poñelas na ventana pola mañán e sacoas pola tarde, ou se choves as meto dentro, e aparte cubro con un plástico. Non lle pode dar moito frío, menos cando empezan a nacer así as plantiñas. E como eu as semento en xaneiro, ou así, xa as estou sementando, aínda fai moito frío. E cando as plantiñas xa están así, como de 3 centímetros ou así, xa lle quito o plástico, para que se fajan fuertes elas, e nada máis. Así o fago eu, e así volo contín. Se vos gustou este vídeo, axudádeme a compartilo polo mundo inteiro, que estamos no tempo de gardar as sementes e non vai a ser que a xente despois non se entere e chegue tarde para gardalas. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.